Há historias que nascem da luz e outras que emergen das sombras. A historia de Clara comecou banada en dourado, como os pincéis de seu pai Miguel cando capturaban os últimos rayos de sol da tarde. Miguel Santana era máis que o pintor profesional. Era o artista apaixonado, daqueles que ven cores onde outros enxergam apenas paredes. Desde joven, ele había dedicado súa vida ao oficio que escolera, ou o que o escolera. Curso após curso, técnica após técnica, Miguel construiu unha reputación sólida na cidade. Nao era raro ver vecinos parando na calcada para admirar súas criacoes, ou empresarios disputando unha vaga en súa agenda sempre concorrida. Miguel ten maos de ouro, dicían as persoas. E ele sorría, sempre humilde, sabendo que cada pincelada carregaba nao apenas tinta, más pedacos de súa alma. Foi nunha desas tardes douradas, pintando a fachada de unha loja no centro da cidade, que o destino colocou Eliane en seu camino. Ela pasou devagar, como que nao ten presa, mas eu solo se demoraran na parede que ganei a vida sob os pincéis de Miguel. Había algo hipnotizante na forma como ele trabalaba, concentrado, mas ao mesmo tempo libre, como se dan case como as cores. Que lindo, murmurou ela, sen perceber que falara alto o suficiente para ser ouvida. Miguel se virou, tinta azul aínda escorrendo do pincel, e encontrou os ollos máis sinceros que já había visto. Nao foi amor a primeira vista, foi reconhecimento. Como se dúas partes de unha mesma pintura se encontrasen finalmente. O namoro foi construído pincelada por pincelada. Eliane descubriu que amaba nao apenas a arte de Miguel, mas a gentileza con que ele trataba cada cliente, a paciencia con que explicaba súas técnicas, a forma como seus ollos brilaban cando falaba de proxecto especial. Miguel descubriu que Eliane tiña unha alma artista tamén, nao con pincéis, mas con palabras. Ela contaba historias como quen pinta cuadros, criando imaxens que saltaban de súa boca e ganeían vida na imaginacao de que me escutaba. Casáranse nunha cerimonia simples, mas repleta de amor. A igreja estaba decorada con tons pastéis, unha sugestao sutil de Miguel, que sabía que certas cores acalmamo coracao. Eliane usaba o vestido branco que parecía ter sido pintado por anjos, e cuando dise sim, súa voz soou como música. Ano depois, nunha mana de agosto que prometía ser quente, Eliane deu a luz unha menina. Clara nasceu como a pele clara como porcelana fina, cabelos dourados como trigo maduro e ollos castanos que já parecían curiosos sobre o mundo que a aguardaba. Era día 11 de agosto, día de Santa Clara de Assís. Sinal, disse Miguel, segurando a fila nos bracos pela primeira vez. Nosa Clara vai iluminar o mundo. E desde os primeiros días, Clara realmente trouxe luz para aquela casa. Miguel había transformado o M2 cómodos en seu atelier, e era como me encontrar a bebé no berco portátil, observando as cores d'Ancarem nas telas enquanto o paí trabalaba. O cheiro suave de tinta a óleo misturado ao perfume de talco infantil criaba unha atmósfera única, era o aroma da felicidade. Miguel e Eliane eran persoas de fe profunda, daquelas que encontramen Deus nao apenas o refugio, mas unha fonte constante de gratidao. Todos os domingos de mana, sen estecao, a familia se dirigía á igreja matriz. Clara, aínda bebe, dormía tranquila no colo hora da mae, hora do paí, embalada pelos cánticos e orácoes que coaban pelas paredes centenarias. Era o cuadro perfeito, Miguel con seu terno simples más impecável, Eliane con vestidos floridos que ela mesma costuraba, e Clara como o pequeno anjo nos bracos de seus país. As persoas da comunidade se acostumaran como aquela imagen de familia unida, e moitas veces comentaban, como Deus abencou o Santana. Conforme Clara crescia, o mundo se revelaba para ela como unha grande descoberta diaria. Aos 2 anos, já caminei a pela casa como a determinacao de quen ten moito a explorar. Aos 3, facía preguntas sobre tudo, por que o ceo é azul, por que as flores ten cheiro, por que papai mistura tintas para facer cores novas. Miguel respondía como a paciencia de profesor e o amor de paí, ás veces até pegando pincéis para mostrar como o amarelo e o azul se transforman en verde. Aos 4 anos, Clara já demonstraba unha inteligencia vívida. Aprendía como unha facilidade que impresionaba a todos. Mas súa paixao verdadeira eran as historias que Eliane contaba antes de dormir. Toda noite, religiosamente, mae e fila se acomodaban na cama, Clara de pijama florido e ollos brillantes de expectativa. Contada princesa corajosa, mamae, pedía Clara, aconchegándose ao lado de Eliane. E Eliane contaba.
Historias de princesas que nao precisaban ser salvas porque eran fortes o suficiente para salvar reinos inteiros. Contos de meninas que descobrían poderes mágicos na bondade e na coragem. Narrativas de superacao onde o ben sempre triunfaba, nao pela forca, mas pela perseveranca e amor. Clara ouvía cada palabra como tencao religiosa, e cuando a historia chegaba ao fin, sempre con final feliz, ela batia palminas pequeñas más entusiasmadas. Maí suma, mamae. So maí suma. Mas Eliane, sabia como todas as maes, sabia que chegara a hora das cancoes de ninar. Súa voz doce entoaba melodías antigas, cancoes que súa propia mae había cantado para ela. Nana nene, que a cuca ven pegar. Mas sempre como tom tao amoroso que mesmo as letras asustadoras soaban como caricias musicais. Clara adormecía envolvida por esas melodías, e seus sonos eran poboados por princesas corajosas e finais felices. Con 5 anos, algo mudou. Clara pasou a prestar atencao real ás palabras do padre durante a misa. Seus ouvidos se agucarán para captar os cánticos que coaban pela igreja, e ela comecou a cantarolar baixino as músicas que aprendía. Súa vocina aínda infantil, mas já revelando unha afinacao natural que facia Miguel e Eliane trocar molares orgulosos. Foi nesa época que Clara percebeu o padrao. Algumas noites era papai quen vina contar as historias. Miguel se esforcaba, realmente se esforcaba. Ele adaptaba súas técnicas de pintura para a narrativa, descrevendo cenarios como precisao de artista, criando imagens vívidas con palabras. Mas cuando Clara pedia, canta pra min, papai, Miguel sempre citaba. Mina voce fila, dicía ele como sorriso envergonado. Por que voce nao canta as musiquinas que súa má ensinou? E foi así que Clara descubriu súa propia voz. No inició, tímidamente, cantarolando as cancoes que Eliane había plantado en seu coracao. Mas logo súa voz ganou confianza, revelándose doce e cristalina, como unha cualidade que facia até Miguel parar de pintar para escutar. Nos afilaba aí ser cantora, brincaba Eliane, penteando os cabelos dourados de Clara. Ou pintora, completaba Miguel, ola como ela mistura as cores nos desenos. Por que nao as dúas coisas? Perguntaba Clara, como a sabedoría inocente das criancas. Aqueles eran días de ouro puro. A casa do Santana respiraba armonía, o ateli de Miguel próspero, Clara crescendo saudável e inteligente, Eliane irradiando a felicidade serena de quen se senté completa. As manas comecaban como cheiro de café e tinta, as tardes eran preenchidas con brincadeiras e descobertas, as noites terminaban con historias e cancoes. Mas a vida, como Miguel sabia por experiencia de pintor, nem sempre mantén as cores claras. Ás veces, sombras sao necesarias para dar profundidade ao cuadro. As primeiras sombras chegaran sutilmente. Eliane, que sempre fora unha fonte inesgotável de energía, comecou a demonstrar cansaco. Debe ser o traballo, dicía ela, que alén de cuidar de Clara, ajudaba a Miguel como a parte administrativa de seus proxectos. Pequenos síntomas que ela atribuía ao estrese, dores de cabeza frecuentes, unha fadiga que o descanso nao curaba completamente. Miguel, concentrado en seus proxectos e na educacao de Clara, nao percebeu inicialmente. Ou tal vez tena percebido e escolido acreditar que eran apenas fases temporarias. O amor ás veces nos cega para aquilo que máis tememos ver. Clara, con seus 6 anos de intuicao infantil, foi a primeira a realmente notar. Mamá está máis quieta, comentou unha noite, após Eliane adormecer no medio de unha historia. Foi cuando o medo bateu a porta da familia Santana. Os exames revelaran unha verdade que ninguén quería aceitar. Eliane estaba gravemente doente, e o tempo que restaba era unha incerteza cruel. Miguel sentiu como se alguén tivese jogado tinta preta sobre a tela máis bonita que ele já había pintado. No día en que Eliane foi internada, o día 5 de setembro que parecía chorar junto como a familia, Miguel estaba terminando o traballo importante. Era a pintura de unha escola, o proxecto que ele nao podía abandonar por questões financeiras. Como Eliane no hospital, cada centavo se tornara crucial. Foi subindo no andaime, como coracao pesado e a mente dividida entre a esposa internada e a fila que precisaba de estabilidade, que Miguel cometeu o erro. O movimento en falso, unha distracao causada pela dor, e a queda foi inevitável. O sando corpo de Miguel atingindo o chao ecoou como ponto final nunha frase que aínda nao estaba terminada.
A perna quebrada foi apenas o símbolo físico de algo moito maior que se partirá na vida da familia Santana. Naquele momento, deitado no chao con dores que íame moito alén do oso fraturado, Miguel comprendeu que a infancia dourada de Clara había chegado ao fin. E que a verdadeira historia dela, unha historia de superacao que rivalizar como os contos que Eliane costumaba contar, estaba apenas comecando. A luz había dado lugar ás sombras. Mas como todo pintor sabe, en as sombras que descobrimos o verdadeiro valor da luz. Há momentos na vida en que o mundo simplesmente para. O día en que Eliane fechou os olos pela última vez foi deses momentos para Clara e Miguel. A menina de apenas 6 anos estaba sentada na cadeira desconfortável do hospital, balancando as perninas que nao alcancaba mo chao, cando viu seu pai desabar. Miguel, aquele homem forte que pintaba mundos inteiros con súas maos, se desfez completamente. Nao foram apenas lágrimas, foi como se toda a sogar de súa vida escorrese pelo rosto, deixando apenas cinza. Clara nao comprendía completamente o que significaba para sempre. Como unha crianca podería entender que nunca máis ouviría a voz doce da mae contando historias? Que nunca máis sentiría o perfume suave que Eliane deixaba pelo ar cando abracaba? Que aquelas maos carinosas que penteaban seus cabelos dourados jamais voltarían a tocala? O que Clara comprendía, como a intuica o cristalina das criancas, era que seu papai estaba quebrado. Nao apenas a perna, que aínda estaba engesada, mas algo moito máis profundo. Era como se alguén tivese apagado todas as cores da paleta de Miguel, deixando apenas tons de tristeza. No velorio, a casa se encheu de persoas. Parents que Clara mal conecia, vecinos con expresoes piedosas, amigos de Miguel que nao sabían o que dicer. Todos falaban en susurros, como se a voz alta pudese quebrar algo que já estaba destrocado. Foi entao que as ofertas comecaram a chegar. Miguel, voce nao pode cuidar dela socino, dise tía Elena, irmá máis vela de Eliane, como a voz embargada. Ola seu estado, che come esa perna quebrada. Clara pode ficar conosco. Temos unha casa boa, con dicoes. Ela precisa de unha mae, completou tío Roberto, marido de Elena, con genuína preocupacao. Unha crianca nao pode crescer vendo o país sim, destrocado. Outras voces se juntaran, todas ben intencionadas, todas ofrecendo lares para a pequeña Clara. Primos distantes, amigos da familia, até vecinos que tinama feicao pela menina. Todos viama situacao como solos da razao, pai viúvo, aínda ferido, sen condicoes financeiras estábeis para criar unha fila socino. Mas Clara, sentada nun cantino da sala, ouvindo todas esas conversas, sentiu algo crescer en seu peito. Nao era medo, era determinacao. A mesma forca que ela vía nas princesas corajosas das historias que Eliane contaba. Cuando tía Elena se aproximou dela como sorriso triste estendeu a mao, Clara fez algo que sorprendeu a todos. Se levantou da cadeira, correu até Miguel que estaba sentado no sofá, subiu no seu colo con cuidado para nao machucar a perna quebrada, e dise como unha voz pequeña máis firme. Iu nao vou embora do meu papai. Miguel olou nos solos castanos da fila e viu algo que o fez tremer. Viu Eliane. A mesma determinacao, a mesma corajén silenciosa, o mesmo amor incondicional. Clara tina apenas 6 anos, mas já tomara a decisao máis importante de súa vida. Mas filina, tentou tía Elena con gentileza, voce precisa de cuidados, de unha casa boa, de... Iu cuido do meu papai, interrompeu Clara, abracando Miguel con forca. Ele cuida de min. A mamá falou que a gente ten que ficar junto. Naquele momento, Miguel sentiu algo se acender en seu coracao apagado. Se aquela crianca pequeña tina corajén de enfrentar o mundo por ele, como ele podía desistir? Os meses que seguirán testar a mesa corajén de formas que nenun dos dois imaginaba. Como a perna quebrada, Miguel nao podía trabalar. Os proxetos que había deixado pela metade tiveran que ser cancelados, clientes desapontados procuraran outros profesionais. O dineiro da conta poupanca, que nunca había sido moito, comecou a minguar de forma asustadora. Clara, tentando ajudar con súa inocencia de crianca, oferéciase para facer tarefas domésticas. Iu poso lavar louca, papai. Iu consigo. Mas as maucinas pequeñas mal alcancaban a pía, e Miguel precisaba facer tudo mesmo así, mancando pela casa como a perna engesada. Pagar as contas se tornou quebra cabecas imposíbel.
A luz foi cortada 2 veces. A agua, unha vez. Miguel vendía seus pincéis profesionais, súas tintas importadas, tudo que podía se transformar en dineiro para comida e remedios. A casa, aquela casa onde Clara había nascido, onde Eliane había contado tantas historias, onde Miguel había construído seus sonos, precisou ser vendida. Para onde vamos morar, papai? Perguntou Clara no día en que os homens da mudanca leváramos últimos móveis. Miguel segurou a mao pequeña da fila e caminou con ela pelas rúas que coñecía desde crianca, até chegar a unha viela estreita nos arredores da cidade. Alí, entre outras casas simples e desgastadas pelo tempo, ficaba o pequeno casebre de madeira. O cuarto, unha sala minúscula, o baneiro que máis parecía o armario. Aquí, disse Miguel, tentando sorrir. Vai ser nosa nova casa. Clara olou ao redor e nao viu pobreza. Como solos de unha crianca que aínda acreditaba en magia, ela viu posibilidades. Poso pintar meu cuarto, papai? Como as tintas que sobraran. Miguel dormía no sofá, sé que aquele móvel velo e desconfortável merecía ese nome. Clara ficou como único cuarto, que Miguel enfeitou como os poucos de senos da fila que había conseguido salvar da mudanca. A noite, deitado na sala escura, ele ouvía Clara cantarolando baixino as cancoes que Eliane había ensinado, e o coracao se partía e se reconstruía ao mesmo tempo. Mas había unha constante en súas vidas que nada conseguirá avalar, todos os domingos, semestre cao, paí e fila caminei a mate a igreja matriz. Agora a pé, porque nao tinan máis carro, mas sempre la estaban na primeira fileira, Miguel mancando como a bengala, Clara de vestidino simples más limpo. Era na igreja que Miguel trababa a súa batala máis difícil. Nao contra a pobreza, nao contra as dificultades prácticas da vida, mas contra a súa propia fe. Por qué? Perguntaba ele en silencio, olando para o crucifixo. Por que levou Eliane tao cedo? Por que deixou Clara sen mae? Por que permitiu que tudo desmoronase? As oracoes saían de súa boca automáticamente, mas seu coracao gritaba questionamentos que coaban pelo peito como gritos en cavernas vacias. Ele quería entender. Precisaba entender. Como o Deus de amor podía permitir tanto sofrimento para quen sempre había sido fiel? Clara, ao seu lado, cantaba os hinos con súa voz doce, participaba das oracoes como a sinceridade pura das criancas, e parecía encontrar na fe exactamente o que Miguel estaba perdendo, esperanca. Papai, dise ela unha noite, a mamá aínda está conosco, né? Como así, mina fila? Ela dise que sempre ia cuidar da gente. Entao ela debe estar cuidando. So que agora deu lugar que a gente nao ve. Miguel abracou Clara e chorou. Nao de tristeza, mas de unha mistura confusa de dor e admiracao. Como aquela crianca conseguía manter a fe que ele estaba perdendo? Conforme os meses pasárame a perna de Miguel sarou, ele conseguiu voltar a outra való. Nao eran máis os proxetos grandes e ben pagos de antes, agora pegaba cualquier servico que aparecese. Pintaba casas simples, muros, ás veces até facia trabalos de pedreiro cuando necesario. Clara, agora con 7 anos, pasou a frecuentar a escola pública do bairro. Para Miguel, iso foi unha salvacao dupla, a menina tina onde ficar durante o día en cuanto ele trabalaba, e aínda recebía refeicoes na escola, o café da mana e o almoco que aliviaba o orcamento apertado. Toda mana, Miguel deixaba Clara na escola antes de ir para seus trabalos. Estude ben, mina princesa, dicía ele, beijando a testa da fila. O día voce vai ter unha profisao bonita, vai ser moito feliz. Como a mamá era feliz con voce, perguntaba Clara. Máis feliz aínda, prometía Miguel, segurando as lágrimas. E así, entre tintas baratas e sonos caros, entre oracoes questionadoras e fe inocente, entre o sofá desconfortável e o amor incondicional, paí e fila reconstruían súas vidas tijolo por tijolo, pincelada por pincelada, nota por nota das cancoes que Clara cantarolaba para espantar o silencio do casebre. A vida había tirado guase tudo deles. Mas había deixado o esencial, o amor que os unía e a esperanca de que días melores virían. Porque toda tempestade, por máis forte que seja, unha hora pasa. E cuando pasa, deixa o ar máis limpo para que novas cores posan ser pintadas no ceo. Há unha crueldade peculiar na forma como a esperanca pode ser arrancada de nos exactamente cuando comecamos a florescer novamente.
Miguel había probado o gosto doce da recuperacao. Depois de meses dormindo no sofá desgastado do casebre, traballando en bicos que mal pagábamos o aluguel, ele finalmente había conseguido montar unha pequeña equipe de pintores. Nao éramos melores profesionais da cidade, éramos mens como ele, que a vida había testado e que precisaban de unha oportunidade. Mas tinan maos habilidosas e disposicao para traballar. O primeiro grande contrato vio como UM milagre. UM supermercado novo que precisaba ser pintado da entrada ao estoque. Miguel lembrábase perfeitamente do cheiro de tinta fresca misturado ao aroma de esperanca cando asinou o contrato. Súas maos, que habían tremido de nervosismo na época da pobreza extrema, agora seguraban o pincel como a antiga seguranca. Clara, agora con 7 anos, percebía a mudanza no paí. Había unha luz diferente en seus solos cando ele chegaba en casa após o traballo. O caminar nao era máis o arrastar cansado de un homem derrotado, mas os pasos firmes de alguén que voltaba a acreditar no propio futuro. Papai está máis alegre, ela comentou unha noite, ajudando a limpar os pincéis na pía pequeña da cocina. E porque as coisas vao melorar, mina princesa, disse Miguel, beijando o topo da cabeza dourada da fila. Voce vai ver. E parecía que realmente ia a melorar. Depois do supermercado, vieramo outros proxectos. Un hospital particular que precisaba renovar súas paredes, unha escola estadual, e finalmente, o proxecto que encheu Miguel de orgullo, o predio da prefeitura da cidade. En cuanto pintaba as paredes imponentes do edificio municipal, Miguel sentía que estaba recuperando nao apenas súa estabilidade financeira, mas tamén súa dignidade. Os transeúntes paraban para admirar o traballo, algúns até o cumprimentaban. Que belo servico, Miguel. Era como voltar a ser visto, a existir como persoa novamente. As noites se transformaran en momentos mágicos de sonos compartilados. Cuando buscaba Clara na escola pública, onde ela continuaba ganando as refeicoes que aliviábamos o orcamento, Miguel camineía con ela pelas rúas contando seus planos. En breve vamos sair daquele casebre, dicía ele, balancando a mao pequeña de Clara na súa. Vou comprar unha casina como cuartinos o seu, ben pintadino, como as cores que voce escoler. Clara saltitaba de alegría ao lado do paí. E podemos ter cortinas na janela? E tal vez vasinos de flores? Cortinas, flores, e até mesmo algúns brinquedos novos para voce, prometía Miguel, sentindo o coracao se expandir con cada palabra. Até entao, Clara usaba apenas roupas de doacao que chegaban pelas maos caridosas das senoras da igreja. Pecas simples, ás veces grandes demais ou pequeñas demais, mas sempre limpas e oferecidas con amor. Miguel soneía como día en que podería entrar nunha loja e escoler vestido novo especialmente para a fila, ver os solos dela brilaren como a sorpresa. O pé de meia crestia devagar, mas crestia. Miguel guardaba cada nota como cuidado de quen sabía o valor real do dineiro, non apenas seu poder de compra, mas súa capacidade de devolver a dignidade, a esperanza, a posibilidade de sonar. Mas había algo que Miguel, en súa gratidao pela melora, non percebera. Na equipe que formara, 2 homens carregaban no coracao unha enveja corrosiva. Vían Miguel asumir a lideranca dos proxectos, vían seu nome sendo respeitado novamente, vían no reorganizar a propia vida, e iso LHS ardía na alma como ácido. O presagio chegou nunha tarde de sexta-feira. Clara estaba brincando no quintal do casebre cando sentiu arrepio inexplicável. Olou para o ceu, estaba limpo, sen nubens de tempestade. Olou ao redor, nada de anormal. Mas algo en seu espírito de crianca captou unha perturbacao no ar, como se o vento susurrase o aviso que ela non conseguía descifrar. Papai, dise ela cando Miguel chegou do traballo, e eu tive sentimento estrano hoxe. Que tipo de sentimento, filina? Como se algo ruín fose acontecer. Mas non sei o que punto. Miguel abracou, atribuindo aquilo á imaginacao infantil. Como podía imaginar que os propios companeiros de traballo estaban tramando súa destruicao? A bomba explodiu nunha segunda-feira ensolarada que prometía ser máis día normal de traballo. Unha intimacao judicial chegou ás maos de Miguel. Os 2 homens da equipe habíamo procesado, alegando que ele non fixera contratos formais de traballo, que os exploraba, que debían receber indemnizacoes e direitos trabalistas retroactivos. Miguel segurou o papel con maos trémulas, lendo e relendo as acusacoes absurdas. Ele, que sempre tratara a todos con respeito,
que dividía os lucros de forma justa, que oferecera oportunidades cuando ninguén máis oferecia, agora era acusado de exploracao. Iso non pode estar acontecendo, murmurou, sentindo o mundo girar ao seu redor. Mas estaba. E no sistema judicial, a palabra de dois funcionarios pesaba máis que a de empregador sen recursos para unha defensa adecuada. Os procesos se arrastaran por meses, sugando cada centavo que Miguel había conquistado. Advogados, custas procesuais, indenizacoes que ele foi obrigado a pagar mesmo sendo inocente. O dineiro que sería para a casa nova, para as roupas de Clara, para a reconstrucao de súas vidas, evaporou como agua no deserto. O casebre foi o primeiro a ir. Cuando Miguel non conseguiu máis pagar o aluguel, o propietario, o mem sen paciencia para historias tristes, os despejou sen cerimonia. «Para onde vamos agora, papai?», perguntou Clara, segurando súa pequena mochila como os poucos pertences que posuían. Miguel olou ao redor, perdido. Non tina máis onde ir. Amigos habíanse afastado cuando os problemas comecarán, parents distantes non oferecerán ajuda, e o orgullo ferido impedía debate en certas portas. Foi así que pai e fila se encontraran debaixo do viaduto nunha improvisada moradia feita de papelao e lonas plásticas. O cheiro era o primeiro choque. Urina, lixón de composicao, fumaca de fogueiras improvisadas, e por baixo de tudo, o odor ácido do desespero humano. Miguel tapou o nariz de Clara con seu propio casaco, tentando poupala pelo menos daquilo. É temporario, mentiu para ela e para si mesmo. Só ateiu conseguir o outro trabalo. Mas encontrar trabalo cuando se mora na rúa é unha tarefa quase imposível. A apariencia deteriora rapidamente, roupas sujas, barba por facer, cheiro que se impregna na pele mesmo cuando se consegue tomar vano nos baneiros públicos. Miguel vía non só os dos posíveis contratantes o mesmo desprezo que ele propio había sentido por moradores de rúa no pasado. «Non temos vaga», dicían, muitas veces sen nem mesmo perguntar sobre súa experiencia. A noite, deitados sobre papelóes sumidos, con Clara aninada contra seu peito para se proteger do frío, Miguel choraba silenciosamente. Lágrimas amargas que escorrían pelo rosto sen facer ruído, para que a fila non percebese o desespero absoluto que tomara conta dele. Como había chegado a aquele ponto? Como o mem que já fora respeitado profesionalmente, que tina unha casa, unha familia, unha vida digna, agora mendiga por comida nos semáforos? Clara, con seus 7 anos, non comprendía completamente a gravidade da situación, mas sentía cada fibra da dor do pai. Ela non tina moitas lembranzas claras dos tempos da casa confortável, iso pertencia a unha infancia distante demais para a súa memoria en forma cao. Mas había recordacoes que brilaban mensuamente como estrelas na escuridao. Lembrábase do perfume suave de Eliane, daquele cheiro único de mae que nenuma crianca esquece. Lembrábase do calor do colo materno nas tardes de domingo, após a misa. Lembrábase da voz doce contando historias de superacao, de princesas que enfrentaban dragoes e saían vitoriosas, de persoas simples que se tornaban heróis a través da corajeme da bondade. E lembrábase das cancoes. Oh, como lembrábase das cancoes. A voz de Eliane ecoaba en súa memoria como un anjo cantando, embalándoa para dormir con melodías que agora comprenda ser de esperanza e fe. Esas lembranzas se tornaran súa ancora. Cuando vía Miguel definando, cuando percebía o desespero crecer no solos dele como unha sombra que engole a luz, Clara se agarraba a recordacoes da mae como o salvavidas. Papai, dicía ela nas noites máis difícis, a mamá sempre falaba que depois da tempestade vemo arco iris. A nosa tempestade vai pasar. Miguel abracaba máis forte, impresionado como a sabedoría daquela crianca pequeña que conseguía manter a fe cuando a dele desaparecía por completo. Mas nem mesmo a fe inabalável de Clara conseguía esconder o fato de que Miguel estaba adoecendo. A vida na rúa, a má alimentacao, o estrés constante, a humilacao diaria, tudo iso cobraba seu preco. Ele tosía moito, principalmente de mana, e Clara notaba como ele estaba ficando máis magro, máis pálido, máis frágil. Aínda así, nunca deixarán de ir á misa dominical. Era o espectáculo que partía o coracao, pai e fila chegando á igreja matriz con roupas surradas, cheirando a vida dura da rúa, mas con a dignidade intacta na postura. Miguel penteaba os cabelos de Clara como os dedos, ela ajeitaba a camisa dele como podía, entraban de cabecas erguidas. Os fies solaban como unha mistura de piedade e desconforto.
Algún susurraba moracoes por eles, o outros desviábamo olar, envergonados pela propia sorte. Clara rezaba con unha intensidade que impresionaba aos adultos ao redor. Súas pequeñas maos unidas, os olos fechados, e dos labios saía moracoes susurradas: Deus, dá saúde pro meu papai. Ele tá ficando doente. Iu preciso dele. Miguel, ao lado dela, trababa unha batalla espiritual diferente. Súas oracoes eran cuestionamentos dolorosos: por qué, senor? O que iu fiz para merecer iso? Por que Nao me leva e deixa Clara como unha familia que pode cuidar dela? Era nunha desas manas de domingo, en cuanto o padre falaba sobre os misterios da fe e a importancia da confianza en Deus, que aconteceu. Miguel sentiu a tose comecar no fundo do peito, máis forte que o normal. Tentou disfarcar, levando a mao á boca, mas a tose se intensificou. Nao era apenas tose, era algo máis grave, algo que facía seu peito queimar e suavizar o turbar. O acceso se tornou tao violento que pessoas ao redor comecaran a se virar. Clara segurou a mao do paí, asustada, susurrando: papai, o que tá acontecendo? O padre parou o sermao cuando viu a confusao nos bancos da igreja. ¿Há algún médico aquí presente?, preguntou no microfone. 3 persoas se levantaran simultáneamente, correndo para onde Miguel lutaba para respirar. Clara asiste a tudo como los arregalados de terror, vendo o país ser examinado rápidamente por maos estranas. Precisa ir para o hospital inmediatamente, disse o dos médicos. A ambulancia chegou con saírens que cortaran o silencio solene do domingo religioso. En cuanto os paramédicos colocaban Miguel na maca, ele segurou a mao de Clara con toda a forca que aínda posuía. Papai vai ficar bom, murmurou ele, tentando tranquilizala en cuanto era tranquilizado pelos propios medos. Iu sei, papai. A mamá está cuidando. Foi cuando unha voz suave se fez ouvir atrás delas. Clara, meu amor, voce fica comigo. Clara se virou e viu María de Lourdes, unha senora de pele escura e sorriso gentil que conecia da igreja. Aos 44 anos, María tina aquela beleza serena das muleres que encontraran paz na fe. Era voluntaria da igreja, responsável pelo coral, e súa voz era como mel dourado escorrendo sobre feridas abertas. Naquele momento de reconocimiento, Clara comprendeu algo que a fez tremer: aquela era a voz que ela lembraba desde bebé. A voz que cantaba no coral durante as misas cuando ela era pequeninina e dormía no colo dos pais. A voz que, sen que Clara subese, había sido unha das trilas sonoras de súa infancia máis feliz. Voce conece mina voz, Naoe, Angino, dise María de Lourdes, ajoelándose na altura de Clara. Sim, susurrou Clara, lágrimas escorrendo pelo rosto. Voce cantaba cuando iu era bebé. E vou continuar cantando para Voce, prometeu María de Lourdes, estendendo a mao. Ven comigo. Vamos cuidar de Voce en cuanto seu pai fica bom. En cuanto a ambulancia se afastaba levando Miguel, Clara segurou a mao de María de Lourdes e sentiu algo que Nao experimentaba moito tempo: seguranca. Mas no fundo do coracao, unha oracao desesperada ecoaba: papai do ceu, Nao leva meu pai tamén. Nao leva. Ase para cá o había comecado. E comela, novo capítulo na vida de Clara, capítulo que testaría Nao apenas súa fe, mas súa capacidade de sobreviver cuando tudo que amamos é tirado de nós. Há momentos en nosas vidas en que a morte nos visita Nao para levar, mas para ensinar. Para mostrar o cuanto a vida é preciosa, o cuanto o amor pode florescer mesmo nas teres máis áridas. Miguel Santana, aos 35 anos, pasou o mes inteiro lutando contra unha neumonía que atacou seus pulmoes como un incendio silencioso. Durante 30 días e 30 noites, Clara rezou con unha intensidade que conmoveu até os anjos. Ajoelada ao lado da cama todas as noites na casa de María de Lourdes, súas pequeñas maos unidas susurraban a mesma oracao: papai do ceu, Nao leva meu pai. Iu preciso dele. Por favor. O cheiro antiséptico do hospital se impregnara nas roupas de Clara das visitas diarias. Era o aroma que ela aprendeu a odiar, cheiro de desinfetante misturado ao medo, de corredores fríos onde coaban gemidos de dor e susurros de oracoes desesperadas. Mas tamén era onde ela vía, a cada día, unha pequeña melora nos olos do paí. María de Lourdes se tornara moito máis que unha cuidadora. Durante aquele mes, en cuanto Miguel lutaba entre a vida e a morte,
ela descobrió en Clara nao apenas uma menina orfa de mae, mas uma fila que o coracao había escolido. Dio a acordar asustada de madrugada, chorando por pesadelos onde o paí desaparecía como fumaca. Vio a recusar comida cuando a preocupacao apertaba o estómago pequeno. Vio a cantar baixino as cancoes que liane había ensinado, como se a voz da mae pudese atravesar o ceu e curar o paí. Ela temuemedom, murmuraba María de Lourdes para sí mesma, ouvindo Clara cantarolar en cuanto arrumaba os poucos pertences no cuartino de hóspedes. A voz desa menina carrega algo divino. Cuando Miguel finalmente recebeu alta, parecía o homem diferente. Mais magro, como a pele aínda pálida, mas había algo novo en seus solos, unha gratidao profunda por estar vivo, unha comprehensao máis clara sobre o que realmente importaba. O primeiro ar fresco que respirou fora do hospital entrou en seus pulmoes como unha oracao respondida. Clara, disse ele, abracando a fila con forca no patio do hospital, papai está ben. Papai nao vai deixar voce. Clara enterrou o rosto no peito do pai e chorou, nao de tristeza, mas de alivio tao intenso que doía. O cheiro dele estaba diferente, misturado con remedios e desinfetante, mas por baixo de tudo aínda era o cheiro de casa, de seguranca, de amor. Foi cuando María de Lourdes fez o convite que mudaría tudo. Miguel, dise ela con a voz carregada de mocao, voce Clara temu emelar comigo. Voces nao precisan máis viver na incerteza. Miguel sentiu o orgullo ferido se dibate no peito como o home animal enjaulado. Ele era o home paí, nao debería depender da caridade de outros, por máis ben intencionada que fosse. Había trabalado a vida inteira, construído unha reputacao, unha familia. Como aceitar que precisaba da ajuda de unha muller que mal conecía? María, e o agradeco moito, mas... Papai, interrompeu Clara, segurando a mao de ambos, a dona María cuidou de min. Ela canta as músicas que a mamá cantaba. Ela faz comida gostosa e reza comigo todas as noites. Por favor, papai. Miguel olou nos solos castanos da fila e viu algo que o fez tremer. Clara nao estaba apenas pedindo para ficarem con María de Lourdes. Ela estaba pedindo para ter unha familia novamente, para sentirse segura, para nao ter que se preocuparse teria onde dormir na noite seguinte. Temúeme cuartino nos fundos, explicou María de Lourdes delicadamente. Está cheio de ferramentas de jardinaje agora, mas podemos limpar. Nao seria caridade, Miguel. Seria, compañía. Unha ajuda mutua. Miguel caminou até os fundos da casa simples más ben cuidada de María de Lourdes. O cuartino era pequeno, con janela que daba para o quintal, cheiro de terra húmida e ferramentas enferrujadas. Mas había algo alí que tocou o seu coracao de artista, posibilidades. Iu poso arranjar seu jardín, disse ele, observando o quintal descuidado. En troca da hospedagem. Poso facer dele o máis bonito da rúa. María de Lourdes sorriu, o sorriso que iluminou o rosto moreno e revelou a beleza simples daquela muller que había escolhido dedicar a vida ao servico de Deus e ao próximo. E así comecou unha nova fase na vida deles. Miguel transformou o cuartino dos fundos en un pequeno lar. Pintou as paredes de un azul suave que lembraba o ceo ao amanecer, construiu unha estante con caixotes onde Clara podía guardar seus poucos libros e desenos. O cheiro de tinta fresca se misturou ao perfume das flores que ele logo plantaría, criando o aroma de renascimento. Mas foi no jardín que Miguel encontrou súa nova paixao. Como as maos que antes só conecían pincéis e tintas, ele aprendeu a trabalar a terra. Escoleu sementes como o pintor escol cores, pensando na armonia, no contraste, na forma como cada tonalidade conversaría como as outras. Rosas vermelas para dar paixao, margaridas brancas para a pureza, girasóis amarelos para a alegría, violetas roxas para a delicadeza. Clara o observaba todas as manas, fascinada como a transformacao. Papai, dicía ela, é como se voce estivese pintando con plantas. É exactamente iso, mina princesa, respondeu Miguel, ensinando a facer pequeños buracos na terra. Cada jardín é unha obra de arte viva. O jardín floresceu como un milagre. En poucas semanas, a frente da casa simples de María de Lourdes se transformou nun espectáculo de cores e perfumes. Vecinos que nunca habían prestado atencao aquela rúa comecarama pasar devagar, parando para admirar a explosao de beleza que brotara da terra. Quen fez ese jardín,
Perguntaba mansaos outros. Foi o Miguel, aquele pintor que moraba na rúa, respondíamos outros. Parece que ele ten maos de ouro tamén para plantas. E así, lentamente, Miguel comecou a intercalar seus trabalos de pintura con sérvicos de jardinagem. Pesoas batían na porta pedindo para ele transformar seus quintais, criar canteiros, plantar jardíns que troxesen vida ás súas casas. O homem que había perdido tudo descubriu que súas maos tinan dans que ele nem imaginaba. Clara, agora con 8 anos, floresceu junto como jardín do paí. María de Lourdes había notado desde o primeiro día algo especial na voz da menina. Cuando Clara cantarolaba en cuanto ajudaba nos afaceres da casa, cuando murmuraba as oracoes antes de dormir, cuando cantaba baixino para afastar o medo, había unha pureza, unha finacao natural que facia o coracao se apertar de mocao. Clara, dise ela nunha tarde de sábado, voce gostaria de cantar no coral da igreja? Os solos castanos da menina se iluminaran como estrelas. Poso mesmo, dona María? Claro que pode, meu amor. Súa voz é o presente de Deus. O primeiro ensayo foi unha revelacao. Clara, vestindo o dos vestidos simples que María de Lourdes había costurado para ela, ficou no medio das outras criancas do coral e abriu a boca para cantar. O que saiu nao foi apenas unha voz infantil afinada, foi algo que parecía vir directamente do ceo. Ave María, cheia de graca, cantou Clara, e súa voz flutuou pela igreja. Ave María, cheia de graca, cantou Clara, e súa voz flutuou pela igreja como unha oracao feita música. As outras criancas pararan de cantar para ouvilá. Os adultos que preparaban a de coracao para a misa dominical se viraran, boquiabertos. Até o padre Francisco, que ensaiaba o sermao no altar, interrompeu súa sanotaco e se caminou até onde estaba o coral. Meu Deus, susurrou ele, que me esa menina? E a Clara, padre, dise María de Lourdes como orgullo maternal. A fila do Miguel. A primeira presentacá oficial de Clara no coral foi nun domingo de outubro, cuando as flores do jardín de Miguel estaban no auge da floracao. Ela usaba o vestido branco que María de Lourdes había pasado a mana inteira pasando e engomando, os cabelos dourados presos como unha fita azul clara. Cuando chegou súa vez de cantar solo, unha Ave María que había pedido especialmente para homenajear a Mae no ceu, Clara se levantou como a confianca serena das criancas que confían completamente no amor ao seu redor. A primeira nota que saiu de súa garganta fez a igreja inteira se calar. Nao era apenas música, era oracao pura, transformada en Sam. Súa voz subiu pelas colunas centenarias, ecoou pelos vitrais coloridos, e pareceu abrir unha porta direta para o coracao de Deus. Miguel, sentado na terceira fileira, sentiu lágrimas escorrer en pelo rosto. Nao eran lágrimas de tristeza, eran lágrimas de reconocimiento. Alí estaba súa fila, a menina que había perdido a Mae, que había morado na rúa, que había visto o paíguá se moure, cantando como unha voz que transformaba dor en beleza. Cuando Clara terminou, o silencio durou algúns segundos eternos. Entao, como unha onda, os aplausos explodirán. A congregacao inteira se levantou, batendo palmas como unha emocao que facia o teto da igreja vibrar. Pesoas choraban, outras sorrían estasiadas, algunhas susurraban aleluia, entre as palmas. O padre Francisco se aproximou do microfone, aínda emocionado. Meus irmãos, dise ele, acabamos de presenciar o milagre. A voz desta menina é o presente do ceu para todos nós. Clara desceu do altar correndo para o colo do paí, que a recebeu como abraco que parecía querer protegela de todos os males do mundo. Papai, eu conseguí, dise ela, radiante. Voce máis que conseguiu, mina princesa. Voce voou. E foi así que comecou a carreira de cantora de Clara. Nao porque alguén planejou, nao porque había ambicao ou cálculo. Mas porque Deus había plantado o dome en seu coracao, e aquele dome encontrou terreno fértil no amor de unha familia que se reconstruía tijolo por tijolo, nota por nota, flor por flor. Nos meses que se seguirán, a vida ganou ritmo novo, doce como mele perfumado como o jardín que Miguel cuidaba con tanto carino. Pesoas vinan de outros bairros apenas para ver o jardín da casa de María de Lourdes, e muitas ficaban para ouvir Clara cantando en cuanto ajudaba o paí a regar as plantas. Esa menina vai ser famosa o día, comentábamos visitantes. Ela ja é famosa, respondía Miguel con orgullo. Famosa no coracao de que ma conece.
A sorpresa vio numa tarde de decembro, cuando María de Lourdes chegou en casa como unha noticia que fez o coracao de Miguel acelerar. A casa ao lado está a venda, disse ela, tentando con tía e mocao. Dona Gertrudes decidiuse mudar para a casa da fila. Miguel olou a través da janela para a casa vicina, unha construcao simples máis sólida, como un quintal que ele já imaginaba transformado en jardín. «Cuánto está o pedindo?», perguntou, mal ousando sonar. Cuando María de Lourdes disse o valor, Miguel fez as contas mentalmente. Seus trabalos de pintura e jardinagem habían rendido unha poupanca modesta máis consistente. Non era suficiente para pagar a vista, mas tal vez. «Papai», disse Clara, que había escutado a conversa, «a gente pode morar do lado da dona María para sempre». Miguel olou para a fila, para a muller que habíase tornado como unha mae para Clara, para o jardín que súas maos habían criado, para a vida nova que habían construído juntos. «Vamos tentar, mina princesa», disse ele. «Vamos tentar». 3 semanas depois, Miguel asinou os papéis da compra. A casa era deles, na UM casebre, na UM cuarto de fundos, mas unha casa de verdade, con quintal para jardín e espaco para sonos. Clara correu de cómodo en cómodo, cantando de alegría, súa voz ecoando pelas paredes vacias que logo serían preenchidas con amor, risos e música. «Dona María», gritou ela da janela, «agora a senora pode vir tomar café coma xente todos os días». «E voce pode vir cantar comigo no meu jardín», respondeu María de Lourdes, rindo. Miguel ficou parado na sala veicia da casa nova, observando Clara correr e cantar, lembrándose de tudo pelo que habían pasado. Da casa confortável a pobreza, da rúa ao hospital, do desespero a esperanca. Había aprendido que a vida é como o jardín, ás veces as flores murchan, ás veces a seca ven, ás veces parecen que as sementes nunca vao brotar. Mas como amor, cuidado e fe, sempre há unha nova primavera esperando para florecer. E alí, naquela casa simples máis cheia de posibilidades, con Clara cantando e María de Lourdes sorrindo do quintal ao lado, Miguel Santana finalmente comprendeu o verdadeiro significado da palabra lar. Non era sobre paredes ou móveis. Era sobre as persoas que facen noso coracao se sentir en casa. Há momentos en nosas vidas en que o destino non susurra, ele bate a porta con forca suficiente para acordar até os sonos máis profundos. Clara había crecido como unha flor cuidada con amor. Aos 14 anos, Janao era máis a menina pequeninina que choraba nos bracos do país o viaduto. Tina se tornado unha joven de olar sereno, como a mesma docura de Eliane e a determinacao silenciosa que había herdado das dificultades da vida. Seus cabelos dourados agora caían pelos ombros e mondas suaves, e seus solos castanos carregaban unha maturidade que impresionaba quen conversaba con ela. Miguel a observaba crecer como unha mistura de orgullo e melancolía. Orgullo por ver como ela se tornara unha persoa íntegra, trabaladora, gentil con todos ao seu redor. Melancolía porque sabía que o tempo da infancia estábase despedindo, e en breve teria que deixala a voar como as propias asas. Foi nunha tarde de marco, cuando as flores do jardín comecaban a desabrochar para máis unha primavera, que Clara dise as palabras que coarían no coracao de Miguel por moito tempo. «Papai», dise ela, ajudando a regar as rosas vermelas que habíanse tornado a marca registrada do jardín da familia Santana, e unha o sei o que quero facer cando crescer. Miguel parou de regar e olou para a fila. Había algo de excitante en súa voz, como se ela estivese testando as aguas antes de mergular. «Como así, mina princesa?» «É que, todo mundo da escola já sabe o que quer ser. A Marina quer ser enfermeira, o Joao quer ser enxeneiro. E eu?» Clara pausou, olando para as propias maos que seguraban o regador. «Tal vez eu seja profesora. O que o senoracha? Poso ensinar criancas a ler, a escrever, a sonar». Miguel sentiu o coracao se apertar. Nao de tristeza, mas de unha ternura infinita. Alí estaba súa fila, aos 14 anos, já pensando en dedicar a vida a cuidar de outros, a plantar conhecimento en coracoes jovens. Era tao parecida como Eliane, sempre pensando no próximo antes de si mesma. «É unha profisao moito bonita, fila», disse ele, pousando a mão no ombro dela. «E voce será unha profesora maravillosa. Ten paciencia, ten carino, ten esa voz doce que faza as persoas prestarem atencao no que voce fala». Clara sorriu, en aquele sorriso Miguel viu o reflexo da mae.
Mas había algo máis, uma luz especial que brilaba cuando ela cantaba, cuando súa voz se elevaba durante os cultos da igreja, transformando orácoes en música celestial. O destino, porén, já había escrito outras páginas para a historia de Clara. E bastaba apenas que ela escolese lelas. A presentacao de Natal da cidade era sempre un evento especial. A praca principal se enfeitaba con luces coloridas que piscaban como estrelas terrestres, unha árbore gigante se erguía no centro, e o palco improvisado recebía as melores atracoes locais. Era tradica ao prefeito convidar diferentes grupos da cidade, a banda da escola, o grupo de danca do clube, e sempre, o coral da igreja matriz. María de Lourdes había pasado semanas preparando Clara e as outras criancas. Ensayos após ensayos, afinando voces, ajustando armonías, escolendo as cancoes que tocarían o coracao da multidao. Mas todos sabían que cuando Clara abría a boca para cantar, algo mágico acontecía. Na noite da presentacao, a praca estaba lotada. Familias inteiras se espalaban pelos bancos e pelo gramado, criancas corrían entre as barracas de comida típica, o cheiro de pipoca doce se misturaba ao perfume das flores dos jardíns que Miguel había ajudado a criar ao redor da praca. Cuando chegou a vez do coral, Clara subiu ao palco vestindo o vestido branco simples que María de Lourdes había costurado especialmente para a ocasiao. Sob as luces do palco, ela parecía o anjo que había vestido para abencoar aquela noite. A primeira cancao foi cantada por todo o grupo, Noite Feliz e harmonia suave que fez a multidao se calar reverente. Mas foi cuando Clara se adiantou para o solo de Ave María que a verdadeira magia comecou. Súa voz se elevou pela praca como unha oracao feita música. Cada nota saía cristalina, pura, carregada de unha emocao que face adultos fecharemos solos e se lembraren de súas propias infancias, de súas propias maes. Criancas paraban de correr para huir, vendedores abandonaban seus postos, até mesmo o tránsito na rúa principal parecía diminuir. Miguel, de pé no medio da multidao, sentiu lágrimas escorrer en pelo rosto. Alí estaba súa fila, a menina que había nascido nun casebre, que había morado na rúa, que había guase perdido o paí, agora iluminando coracoes como a pureza de súa voz. Cuando Clara terminou, o silencio foi quebrado por unha ovacao que pareceu durar eternidades. Palmas, gritos de bravo ou asobios de aprobacao. Mas no medio da multidao, dois homens trocaban molares significativos. Leonardo Márquez, de 21 anos, filo de dos agentes artísticos máis respeitados do país, había vindo á cidade a pedido do paí para encontrar novos talentos. Era o rapaz elegante, vestido con ternos caros, acostumado aos grandes palcos e ás voces profesionais. Mas cuando o viu Clara cantar, sentiu algo que anos nao experimentaba, sorpresa genuína. Paí, susurrou ele para o men distinto ao seu lado, voce está ouvindo iso. Ronaldo Márquez, veterano do ramo artístico, o men que había descoberto algúns dos maiores nomes da música española, asentiu lentamente. Esa voz, xa cuánto tempo na ouco algo así? É natural demais. Sem técnica forcada, sem artificios. Che como se ela fose o instrumento afinado directamente por Deus. Na segunda-feira seguinte, o padre Francisco atendeu a porta da igreja o joven ben vestido que perguntaba, con educacao e insistencia, sobre a menina que cantou Ave María na praca. Padre, o senor podería me dar informacoes sobre ela. Sou agente artístico, vime especificamente de Madrid depois de ouvila cantar. Teno unha proposta seria para presentar a familia. O padre estudou Leonardo por algúns instantes. Había algo de sincero en seus solos, unha seriedade profesional que transparece a respeito. Miguel Santana mora na Rúa das Flores, 247. Más joven, disse o padre, esa é unha familia especial. Se súas intencoes na o forem das máis honestas? Padre, mina familia trabala com arte a jeracoes. Sabemos reconocer talento verdadeiro, e sabemos respeitalo. Garanto que minas intencoes sao as melores. Naquela tarde, Clara saía da escola carregando os libros e a mochila surrada, mas como sorriso no rosto. Había tirado nota máxima na proba de inglés, e mal podía esperar para contar ao paí. Caminou até o restaurante Sabor Caseiro onde trabalaba desde os 13 anos, nao era requintado, mas era limpino, honesto, e a dona Rosa a trataba con carino maternal. O trabalo de Clara no restaurante era duro para unha menina de súa idade. Chegaba logo após o almoco, cuando o sol estaba máis forte,
e ajudaba a servir os clientes que vinan buscar a refeicao barata e saborosa. Depois, cuando o movimento diminuía, ia para a cocina lavar pilas enormes de louca, pratos, panelas, taleres que parecíanse multiplicar infinitamente. Súas maos, que antes apenas conecían pincéis cuando ajudaba o pai e partituras cuando cantaba na igreja, agora estaban acostumadas a agua quente ensaboada, a escoba de aco, ao detergente que ás veces irritaba a pele delicada. O estómago de Clara sempre protestaba durante aquelas tardes. O almoco tardío, direito que ela sotina depois de toda a louca estar lavada, chegaba sempre cuando a fome ja facía seu corpo tremer ligeiramente. Mas ela nunca se queixou. Sabía que cada centavo que levaba para casa no final do mes facía diferenca no orcamento familiar, permitía que compraseme pouco máis de comida, pagáseme as contas con máis folga, até mesmo guardaseme algúns trocados para emergencias. Clara, dice a dona Rosa frecuentemente, voce anjo. Trabala máis que moito adulto que con eco. E Clara apenas sorría, cantarolando baixino en cuanto esfregaba as panelas. Súa voz, mesmo cansada do día de trabalo, aínda conseguía transformar a cocina abafada nun lugar máis alegre. Miguel sempre pasaba no restaurante no final do expediente para buscala. Era o ritual sagrado, pai e fila caminando juntos pelas rúas da cidade, conversando sobre o día, facendo planos simples para o jantar, comentando sobre as flores que habían florecido no jardín. Naquela segunda feira, porén, cuando se aproximaran de casa, ambos notaran inmediatamente que algo estaba diferente. Carro importado, relucente como espeloso bo sol da tarde, estaba estacionado ben enfrente a casa deles. Non era cualquier carro, era daqueles que se ve apenas en filmes ou unas rúas dos bairros máis ricos da cidade. Papai, susurrou Clara, que carro bonito. Será que é de alguén que está visitando a dona María? Miguel franciu o testa, estudando a situación. Ao lado do carro, jovem elegantemente vestido camineia de lado para o outro, claramente esperando por alguén. Cuando Leonardo viu pai e fila se aproximando, reconeceu inmediatamente Clara. Era imposible non reconocer, a mesma postura graciosa, o mesmo rosto angelical que había brilado sob as luces do palco na praca. Señor Miguel Santana, preguntou, caminando ao encontro deles. Sou eu, respondeu Miguel, automáticamente se colocando ligeiramente a frente de Clara, en gesto protector. Meu nome é Leonardo Márquez. O padre Francisco e o prefeito me derán seu endereco. Gostaría moito de conversar como senor sobre súa fila. Clara sentiu o coracao acelerar. Había algo na seriedade daquele homem, na forma respeitosa como falaba, que a facía presentir que aquel encontro mudaría tudo. Leonardo explicou súa presenca como a elegancia de que me estaba acostumado a lidar con situacoes delicadas. Falou sobre a carreira do paí, sobre a empresa da familia, sobre como habían vindo a cidade especificamente en busca de novos talentos. Súa fila, señor Miguel, posuiu dom raro. Unha voz que nao se ensina en conservatorios, nasce como a persoa. E angelical, pura, tocante de unha forma que eu raramente vi en tantos anos trabalando con música. Clara ouvía tudo en silencio, sentindo como se estivese vivendo o sono. Aquele home elegante, vindo de Madrid, falando sobre súa voz como se fose algo precioso, algo especial. Parecía imposible demais para ser real. Miguel, como a cautela de pai protector, pediu para ver documentos, credenciais. Leonardo apresentou tudo con paciencia, cartóns de visita, fotos como artistas famosos, contratos anteriores que comprobaban a seriedade de seu trabalo. Señor Miguel, non estou propondo nada definitivo hoxe. Apenas teste, unha oportunidade para Clara mostrar seu talento nun ambiente profesional. Se ela se sair ben, podemos conversar sobre os próximos pasos. Se non der certo, pelo menos teremos tentado. Miguel pegou o contrato que Leonardo estendeu. Vou ler con calma e dar unha resposta mana, dise, como a sabedoría de que me aprendeu a non tomar decisóns importantes no calor do momento. Aquela noite, na mesa simples da cocina, en cuanto Clara preparaba o jantar, macarrao con molo de tomate e algunhas verduras do jardín, Miguel leu cada cláusula do documento como atencao de advogado. O contrato era claro, honesto, sen pegadinas. Propuna unha serie de testes, gravacoes experimentais, a presentacoes pequeñas. Se Clara mostrase potencial e se adaptase ben ao mundo artístico, habería contrato máis serio.
Senao, ela sería liberada sem cualquier compromiso. Clara, disse Miguel, dobrando os papéis, ven cá. Vamos conversar sobre iso. Clara se sentou ao lado do paí, ensugando as maos no avental. Seus ollos castanos brilaban como unha mistura de curiosidade e apreensao. Fila, esa é unha decisao que vai afetar súa vida inteira. Voute contar os pros e os contras, e voce vai pensar con calma. Miguel falou sobre a vida artística, a posibilidade de recoñecimento, de usar o dom que Deus LH dera para tocar coracoes, de ter independencia financeira. Mas tamén falou sobre os sacrificios, a presao, a esposicao, a posibilidade de decepcoes. Se voce escoler ese camino, disse ele, vai ter que deixar a escola aquí, vai ter que se mudar, vai ficar longe de casa. Vai coñecer persoas diferentes, algunhas boas, outras nem tanto. Vai ter responsabilidades grandes para unha menina da súa idade. Clara escutaba cada palabra coma tencao profunda. Sentía o peso da decisao, mas tamén sentía algo máis, unha inquieta cao no peito, como se unha voz interior susurrase que aquela oportunidade nao había batido a súa porta por acaso. Papai, disse ela finalmente, poso pensar até a maná? Claro, mina princesa. Es súa vida. A decisao es súa. Cuando Clara se retirou para o cuarto, Miguel esperou algúns minutos antes de bate na porta da vicina. María de Lourdes atendeu aínda de avental, terminando de lavar a louca do jantar. María, disse ele, mostrando o documento, preciso da súa opinión. María de Lourdes secou as maos, colocou os óculos de leitura e examinou o contrato. Conforme lía, seus ollos se arregalaban cada vez máis. Miguel, exclamou ela, iso é unha bencao. Unha bencao do ceu. Mas ela é menor de idade, María. Nao sei se fará ben a ela. Calma, Miguel, disse María de Lourdes, pousando a mao no braco dele. Deixe ela sentir a oportunidade. En poucos días ela mesma vai saber se é ou nao para ela. Nao se preocupe tanto como o futuro, viva o presente. Clara ten o dom de Deus, e tal vez seja a hora de compartilar ese dom como mundo. Miguel voltou para casa como coracao dividido. Na sala silenciosa, iluminada apenas pela luz da cocina, ficou pensando na súa fila, aquela menina pequeña que ouvía cantando sob o viaduto anos atrás. Agora ela estaba alí, no cuarto ao lado, decidindo se quería voar para o mundo que ele mal coñecía. Do cuarto de Clara, chegaba o murmurio baixo. Ela estaba cantarolando, unha melodía suave que Eliane costumaba cantar, misturada con improvisacoes que saían direto do coracao. Miguel sorriu tristemente. Independente da decisao que Clara tomás, unha coisa ele sabía con certeza, súa fila carregaba dentro de si unha luz especial, o dom que nao se podía esconder debaixo do alqueire. E tal vez, só tal vez, fose mesmo a hora de deixar esa luz brilar para o mundo inteiro. Do lado de fora, as estrelas piscaban no ceo noturno, como se tamén esperasen para ver que camino aquela voz angelical escoler e atrilar. Bloco 6. Há decisoes que nascem do medo e outras que nascem da coragem. Na mana seguinte aquela noite de reflexao, Clara había tomado unha decisao nascida do medo. O sol mal había nascido cuando ela apareceu na cocina, ja vestida para máis o día de escola. Miguel estaba preparando o café da mana, pao caseiro con geleia de goiaba que María de Lourdes había ensinado a facer, leite morno como unha pitada de canela, a simplicidade gostosa dos lares onde o amor témpera cada refeicao. Papai, disse Clara, sentándose á mesa con a postura decidida de que me había pasado a noite inteira pensando, e jasei mina resposta. Miguel parou de mexer o café e se virou para a fila. Había algo diferente en seus ollos, unha resolucao que tentaba esconder unha pontina de tristeza. Eu sou moito joven, papai. Acho que prefiro ficar aquí, perto do Senor, cantando na igreja. Ser reconecida na nosa cidade ja está de bon tamano para min. Miguel sentiu o coracao se dividir ao medio. Unha parte dele, a parte do paí protetor, suspirou de alivio. Clara ficaría en casa, estaría segura, continuaría sendo súa menina. Mas a outra parte, a parte que coñece ao sono se sabía reconecer talentos desperdicados, se entristeceu profundamente. Ele se sentou ao lado da fila e segurou súas maos. Eran maos que coñecían trabalo duro, que habían lavado pilas de louca,
que habíame ajudado a plantar jardins, más que ainda carregaba a delicadeza da adolescencia. Clara, dísele suavemente, e eu conversei con María de Lourdes un tema noite. Clara se endireitou na cadeira inmediatamente, como sempre facía cuando o asunto envolvía a muller que habíase tornado súa segunda mae. Seus solos castanos se fixaran no paí como atencao total. É o que ela dise, papai. Miguel repetiu cada palabra que María de Lourdes había falado, mas como cuidado de paí que conece o coracao da fila. Falou sobre nao se preocupar tanto como futuro, sobre viver o presente. Sobre como algúns dans de Deus precisan ser compartilados como mundo. Sobre como en poucos días ela mesma sabería se aquele camino era ou nao para ela. Fila, concluiu Miguel, o documento fala apenas de teste, sen compromiso. Por que nao facer ese teste? Se nao der certo, voltamos para casa. Se der certo, vem, aí decidimos juntos. Clara mastigou o pao caseiro lentamente, saboreando nao apenas a comida, mas as palabras do paí. Había unha sabedoría nelas que ela nao podía negar. Teste era apenas teste. Nao era compromiso como unha vida inteira. Cuando terminou o café da mana, ja había tomado unha nova decisao. Está ben, papai. Vou facer o teste. Mas só no sábado, depois do meu expediente no restaurante. Nao quero faltarne nun día para nao ter descontón no meu salario. Miguel sorriu, reconecendo na fila a mesma responsabilidade que había aprendido nas dificultades da vida. Ela era joven, mas tina a maturidade de quen sabia o valor do trabalo. Ela era joven, mas tina a maturidade de quen sabia o valor do trabalo honesto. O sábado chegou como unha expectativa que parecía eletrizar o ar. Clara trabalou no restaurante como sempre, mas todos notaran que ela cantarolaba máis que o normal en cuanto lavaba a louca. Dona Rosa comentou, esa menina está como unha energía diferente hoxe. Está brilando. Ás 6 horas da tarde, puntualmente, o carro parou en frente a casa da Rúa das Flores. Mas desta vez nao vio apenas Leonardo, o home máis velo, elegante, con cabelos grisalos e olos inteligentes, desceu do banco do pasajeiro. Señor Miguel, dise Leonardo, este meu paí, Fabricio Márquez. Fabricio estendeu a mao para Miguel, e no momento do aperto, algo especial aconteceu. Era como se dúas almas que habían pasado por experiencias similares se recoñecesen. Fabricio tina apenas algúns anos a máis que Miguel, había lutado para construir súa carreira, coñecía o valor do trabalo duro e do amor pela familia. Miguel, dise Fabricio con sinceridade, ouvi meu filo falar da súa fila. Mas tamén ouvi falar de Voce, do jardín máis bonito da cidade, do pintor que voltou a brilar depois das dificultades. Admiro homens como Voce. Os dois se sentaran na varanda da casa, conversando sobre os tempos que habían pasado, sobre sonos perdidos e reencontrados, sobre a responsabilidade de ser paí. Leonardo e Clara ficaran ouvindo, trocando olares curiosos e sorrindo, ela impresionado como a maturidade daquela joven, ela encantada como a gentileza daquele rapaz que había viajado de Madrid apenas para ouvila cantar. Cuando os cuatro se dirixiran ao estudio que Fabricio había alugado na cidade, Clara sentiu pela primeira vez o cheiro específico dos estudios de Gravacao, unha mistura de equipamentos electrónicos, espuma acústica e sonos musicais. Era diferente de tudo que había conocido, mas nao asustador. Era empolgante. Clara, dise Fabricio, entregándole unha partitura, queremos que Voce cante esta música. É unha cancao popular, nada moito difícil. Apenas cante como Voce se sente confortável. Clara olou a partitura e sorriu. Era unha música que coñecía ben, costumaba cantarolala en cuanto lavaba roupas no tanque de casa, en cuanto estendida as pecas no varal, en cuanto dobraba cuidadosamente cada peca limpa. Era unha cancao sobre esperanca, sobre superar dificultades, sobre encontrar a luz mesmo nos momentos máis escuros. Cuando Clara abriu a boca e comecou a cantar, o estudio inteiro pareceuse transformar. Súa voz, amplificada pelos equipamentos profesionais, revelou nuances que nemela mesma coñecía. Había unha pureza cristalina nas notas agudas, unha profundidade emocional nos tons máis baixos, unha técnica natural que nao se ensina en conservatorios. Fabricio nem esperou ela terminar a música. Comecou a bate palmas, como solos brilando de unha emocao que anos nao sentía. Meu Deus, susurrou ele, Leonardo,
esa menina, lle tesouro. Miguel, asistindo de unha cadeira no canto do estudio, sentiu lágrimas escorrer en pelo rosto. Non eran lágrimas de tristeza por ver a fila crecer, eran lágrimas de orgullo inmenso, de reconocimiento de que aquela voz angelical que ele había ouvido crecer no cuartino do casebre, agora estaba sendo reconecida por profesionais que entendían de música. Naquele día, Leonardo conquistou non apenas a confianza profesional de Clara, mas tamén súa amizade. Había algo de genuíno nele, unha paixao pela música que non era apenas comercial, mas verdadeiramente artística. Clara viu en seus solos o mesmo brilo que vía nos solos do país cando ele falaba de súas pinturas ou de seus jardíns. Cuando chegou a hora de asinar o contrato, Clara olou para Miguel. «Papai», perguntou, como se aínda precisase de súa aprobacao. «É súa decisao, mina princesa», disse Miguel. «Mas se voce quiser tentar, eu estarei ao seu lado». Clara sorriu, sorriso que iluminou o estudio inteiro, e asinou o contrato. Miguel asinou en baixo, como responsável legal, mas ambos sabían que aquele era o primeiro paso de Clara en direcao a súa independencia. Os anos que se seguirán pasaran como páginas de libro de contos de fada. Até completar 18 anos, Clara já había grabado 3 CDs, viajado por todo o país, se ha presentado en teatros que ela só conecia de fotografías. E sempre, con Miguel ao seu lado. Ele se tornou non apenas o pai da cantora, mas seu melor amigo, seu conseleiro, súa ancora cando as persoas do mundo artístico me acaban tirar seus pés do chao. Juntos, descobriram aeroportos, hotéis, camarins, palcos onde milares de persoas cantaban junto ás cancoes que Clara había grabado. O dineiro chegou gradualmente, permitindo pequeñas e sutis mudancas en súas vidas. Clara pode deixar o traballo no restaurante, naos semantes agradecer emocionadamente a Dona Rosa por ter acreditado nela. Matriculouse na Facultade de Música, onde estudou teoría musical, canto lírico, composicao. Mas a mudanca máis importante foi persoal. Cuando Leonardo convidou para jantar pela primeira vez, Clara sentiu o medo que conecia ben, o medo de ser feliz, porque súa experiencia de vida había ensinado que a felicidade podía ser tirada de unha hora para outra. «Papai», confesou ela unha noite, «teno medo de me apaixonar, de ser feliz demais». «Ese iu perder tudo de novo? Ese for tudo unha ilusao?» Miguel abracou a fila, reconecendo nela os mesmos medos que ele propio había carregado por anos. «Clara, mina fila, a vida é feita de altos e baixos. Mas non podemos deixar de viver con medo dos baixos. O amor vale sempre a pena, mesmo cuando de hoy. E ola onde chegamos, voce acha que tudo iso foi por acaso?» Aos poucos, Clara foise permitindo ser feliz. Leonardo era paciente, carinoso, respeitoso. Comprendía as insegurancas dela porque había crecido vendo o país lidar como artistas, sabía que a sensibilidade que criaba a arte tamén criaba fragilidades emocionais. Foi María de Lourdes quen primeiro percebeu cando Clara perdeu definitivamente o medo de viver. «Miguel», dise ela o domingo após a misa, «nosa menina está diferente. Está cantando como unha liberdade que nunca vi antes. Está apaixonada de verdade». E estaba. O casamento de Clara e Leonardo foi unha celebracao que juntou dois mundos, a simplicidade da cidade natal de Clara e a sofisticacao do mundo artístico de Madrid. A igreja matriz, onde Clara había descoberto súa voz, ficou lotada de persoas simples da cidade misturadas como artistas famosos, produtores, empresarios. Clara cantou no propio casamento, unha cancao que había composto especialmente para aquele momento, unha música sobre encontrar o amor depois de pasar por tempestades, sobre construir jardíns mesmo depois das secas. A mansao que compraran en Madrid era grande o suficiente para abrigar non apenas o casal joven, mas toda a familia que habían escolhido. Fabricio tina seus aposentos no térreo, Miguel e María de Lourdes tinan suites no primeiro andar. Cada con privacidade, mas todos juntos cuando precisaban de compañía. A casa tina jardíns magníficos, nao por acaso. Miguel había insistido en cuidar persoalmente de cada canteiro, cada roseira, cada árbore. Era súa forma de manter as raíces, de lembrar de onde habían vindo. «Leonardo», dise ele o día, plantando girasóis no jardín da frente, «voces poden ter empregados para tudo, mas deixaiu cuidar das flores. Elas precisan de amor, non só de técnica». A mansao se tornou o verdadeiro lar,
onde funcionarios cuidadosos se misturaban como a familia extendida, onde o luxo convivía armoniosamente como a simplicidade de que nunca esqueceu súas origens. Mas foi cuando Clara deu a luz seu primeiro filo que o círculo do amor se completou verdadeiramente. O menino nasceu nunha mana de primavera, cuando as flores do jardín de Miguel estaban no auge da floracao. Clara o segurou nos bracos e susurrou: «Oi, meu amor. Seja benvindo ao mundo». 2 anos depois viu unha menina, delicada como unha flor, como só os castanos da mae e o sorriso sereno do paí. Mesmo cercada de luxo, fama, reconhecimento mundial, Clara nunca abriu mao de unha tradica ao sagrada. En súas turnes máis distantes, sempre viajaba de jatino. Nao para ostentar, moito pelo contrario, era o ritual. Todas as noites, sen este cao, ela estaba en casa para a hora das historias dos filos. Sentábase na cadeira de balanco do cuarto das criancas, a mesma cadeira onde Eliane habíase sentado para contar historias para ela tantos anos atrás, e abría libros de contos de fada, mas principalmente contaba historias de súa propia criacao. Historias sobre princesas corajosas que enfrentaban dragoes, historias de persoas que vivían na pobreza e vencían como amor e determinacao. Contos sobre meninas que descubrían que tinan voces mágicas capaces de curar coracoes partidos. Narrativas sobre país que plantaban jardíns mesmo depois das tempestades máis terríveis. Era unha vez, comecaba Clara, unha menina chamada, como voces querem que ela se chame. Clara, o gritaba mas criancas, rindo. Muito ben. Era unha vez unha menina chamada Clara, que vivía con seu papai nunha casa pequenina, mas cheia de amor. E así, noite após noite, Clara pasaba para a nova Jeracao nao apenas historias de superacao, mas a certeza de que o amor sempre triunfa, que os sonos podemse realizar, que mesmo depois das noites máis escuras, sempre amanece. Miguel, agora abo, ás veces ficaba parado na porta do cuarto, ouvindo a fila contar historias para os netos. Vía nela a mesma docura de Eliane, a mesma sabedoría que transforma dor en ensinamento, tristeza en forca. Unha noite, cuando Clara terminou de contar a historia e beijou as criancas adormecidas, encontrou o pai esperando a no corredor. «Papai», disse ela, abracando-o, «obrigada». «Por qué, mina princesa?» «Por nunca ter desistido de min. Por terme ensinado que o amor sempre encontra o jeito. Por terme mostrado que sempre temos algo novo a observar, tal como as tintas misturadas unha a unha. E por terme mostrado que podemos plantar jardíns mesmo depois das tempestades». Miguel abracou a fila, sentindo o coracao se encher de unha gratidão infinita. Alí estaba Clara, nao máis a menina asustada que encontraba cantando sob o viaduto, mas unha muller completa, realizada, que había transformado súa dor en música, súa experiencia en sabedoría. Do jardín da Mansao chegaba o perfume das rosas que ele había plantado con tanto cariño. Da cocina vina o Sam de María de Lourdes cantarolando en cuanto preparaba o lanche da tarde. Do escritorio chegaba más voces de Leonardo e Fabricio discutindo novos proxectos musicais. E por toda a casa, como o manto de protecao e amor, pairaba a certeza de que algunhas historias, as melores historias, nao terminan con foran felices para sempre. Elas terminan con foran felices, e continuaran construindo felicidade a cada día, o jardín de cada vez, unha cancao de cada vez, unha historia de amor de cada vez. Porque o amor verdadeiro nao é o destino, é o camino que escolemos trilar todos os días, pintándonos a vida como as cores máis belas que conseguimos encontrar, mesmo depois das tempestades máis terríveis. E Clara había aprendido esa licao da forma máis doce posíbel, nos bracos de paí amoroso, que nunca desistiu de plantar flores, mesmo cuando a terra parecía infértil demais para que cualquier coisa bela pudese crescer. Esta é a historia de Clara, unha menina que aos 6 anos perdeu tudo, a mae, a casa, até mesmo a dignidade. Mas ela tina algo que nemela sabia, unha voz que mudaría a súa vida para sempre. E hoxe vou contar como unha crianca que chegou a morar na rúa se tornou unha das cantoras máis famosas do país. Priperse, porque esa historia vai mexer con voce do primeiro ao último minuto. Se gostaran do vídeo, deixem seus likes e se inscrevam no canal para ajudar o canal a crescer e así poso tracer máis historia emocionantes como esa.